Há un lugar común que se vai repetindo desde tempos remotos. Nada nos separa, nen a lingua, nen o río, nen a raia seca. Será mesmo verdade ou é o noso desexo que vai alimentando esa ilusión? Acredito que é necesario facer cada vez máis, insistir, persistir teimosamente. É imperioso, vivendo nun mundo cada vez máis global, máis virtual, máis incesíbel e deshumano, é urxente que Portugal e Galiza, o Miño, se aproximen cada vez máis, que estreiten inmemoriais lazos fraternos, que lancen pontes sólidas. Converxencias é un proxecto que o grupo Canto de Aquí e os seus cómplices, realizando a 11ª edición do Festival Cultura Converxencias Portugal-Galiza, se propón unindo as voces e músicas de Xosé Afonso a Rosalía de Castro en Santiago de Compostela, Padrón, Pontareas, A Estrada e Braga, a través de diversas propostas musicais, teatrais e literarias, pasando polo cinema e a poesía, recuperando sons antigos, tracéndonos novas linguaxes, desafiándonos con diferentes abordaxes e intérpretes. Converxencias será deixando o lugar común un ponto de encontro de emocións e memorias, converxir e criar lazos solidarios que ignoran fronteiras artificiais que os nosos corazóns axudarán a derrubar. Converxencias, mans que xenerosamente se procuran e se unen ao son da música baixo o encanto da poesía. Separados polas augas, mais unidos pola lingua, polos costumes, pola cultura, Portugal e Galiza de mans dadas nesta 11ª edición do Festival Converxencias Portugal-Galiza, levada a cabo polo grupo Canto de Aquí da cidade de Braga, en parcería co Centro de Estudos Galego da Universidade do Miño, contando co apoio do municipio de Braga e da Xunta de Galiza. Da música á danza, do teatro ao cinema, puntuado con coloquios, momentos de tertulia e poesía, contará cos nomes de Uxía, Ricardo Ribeiro, Amancio Prada, Artur Caldeira, Isabel Rey San Martín, Ana Sofía Carballeada, Xosé Mozas, Daniel Pereira Cristo, Óscar Ibáñez, Banda Municipal da Estrada, Grupo Canto de Aquí, entre outros. Este, definitivamente, promete ser un festival enriquecedor a nivel de coñecimento, con eventos de grande interese cultural e musical, incluindo sempre na súa temática principal evocar os nomes de Xosé Afonso e Rosalía de Castro, estreitando os lazos que unen a Portugal e a Galiza e evidenciando a semellanza entre as súas culturas. Ben, isto é o que escribe Xaime Torres do grupo O Canto de Aquí nesta presentación, nesta primeira páxina do folleto do, como dicimos, do libriño do Converxencias deste ano, a 11ª edición do Festival Cultural Portugal-Galiza, 3 de febreiro a 15 de marzo de 2025. Hola, hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Estévez, xa sabedes, o Germano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio, nunha nova ocasión neste voso Galiportus, este programa da Radio Eriz, este podcast galaico-portugués que está nas redes, xa sabedes, a hora que queirades e cando queirades en calquera parte do mundo, se queredes escoitar cuestións galaico-portuguesas á galega ou á portuguesa. Hoxe falamos do este festival Converxencias que vos acabamos de presentar, xa na súa 11ª edición, un festival que inclúe música, danza, teatro, cinema e literatura. E puidemos facer unhas entrevistas sobre o terreo. Tivemos o gosto de falar en primeiro lugar con Xaime Torres, de quen lle acabades de escoitar esta intro, do grupo Canto de Aquí de Braga, e tamén con Carlos Pazos da Universidade do Miño. Fixemos esta entrevista no Conservatorio de Santiago de Compostela. Como dicimos, escoitamos a estes dous magníficos organizadores deste evento como é o Converxencias. Escoitámolos. Ben, e que mellor maneira que falarmos do Converxencias, deste festival galaico-portugués que inclúe música, danza, teatro, cinema, literatura, un pouco reflexión artística galaico-portuguesa, que facelo en persoa, sempre mellor que por teléfono. Estamos aquí no Conservatorio de Música de Santiago de Compostela en directo, falando xa con Xaime Torres, do grupo Canto daqui de Braga. Moi boa, Xaime. Sí, muito boa tarde. É un gosto, un prazer. O prazer é noso terte aquí conosco no Galiportus, neste especial sobre Converxencias. Xaime é digamos, o organizador, agora nos contas un pouco de toda esta historia do Converxencias. Sí, este festival nasceu um pouco por acaso. Nasceu numa conversa entre mim e a Uxía, justamente num tributo a Zeca Afonso. O grupo Canto daqui, desde 2007, que faz um tributo a José Afonso. Na altura fazia 20 anos da morte do Zeca Afonso e estava a ficar um pouquinho esquecido e então achámos por bem trazê-lo para a liça e começámos a iniciar um tributo ao José Afonso. E, em 2011, a Uxía participou num tributo connosco e, por coincidência, tinha também na Fundação Rosalía de Castro um compromisso que não se tinha lembrado, de maneira que eu tive que trazer a Uxía a Padrão, para ela não faltar ao compromisso da Rosalía de Castro, e levá-la de volta ao tributo a Zeca Afonso. Por isso, o Convergências nasce justamente para prestar tributo e homenagem a Rosalía de Castro pela poesia e José Afonso pela música. Maravilla, estamos tamén cun vello coñecido que xa participou connosco no programa, nun dos programas do 25 de abril deste pasado 2024. É un placer falar outra vez cun mago da palabra como é Carlos Pazos, digamos, tamén da Universidade, do Centro de Estudos Galegos da Universidade do Miño. Moi boas, Carlos. Hola, boas, que tal? Pracer, contanos un pouquiño, pois, desde o Centro de Estudos tamén, como plantexades o Converxencias, como, bueno, un pouco como se vai levando a cabo, como é a experiencia destes anos todos. Bon, o Centro de Estudos Galegos da Universidade do Miño, como outros centros de estudos que há polo mundo fora, ten como misión, para alén de dar aulas de lingua, cultura galega na universidade, neste caso na Universidade do Miño, ten tamén como misión ou como obxectivo pois dar a coñecer a cultura galega no entorno, no espazo da propia universidade. E en función disto nos realizamos ou tentamos realizar varias actividades ao longo do ano. E Converxencias, digamos que é o ponto alto, tal vez, das actividades nas quais estamos envolvidos desde o inicio e con a parcería con a Asociación Cultural Canto daqui, que nos acolle e nos chama, e nos encantados de participar, sobre todo porque tal vez, non sei, e non serei humilde, mas fora da Galiza un festival anual dedicado tamén, non só, mas dedicado á cultura galega desta dimensión probablemente non há moitos. Probablemente non há moitos. Por tanto, estamos satisfeitos, orgullosos e encantados de estar envolvidos nesta magnífica e cultural iniciativa. Falamos agora un pouco do programa deste ano, pero antes de máis preguntarlle un pouco a Xaime como foron as 11 edicións anteriores, cal foi, supoño que moi satisfactoria, cal foi un pouco a experiencia destes anos todos. Sí, o ano pasado conmemoramos a 10.ª edição com uma publicação fantástica, onde conseguimos depoimentos de 10 personalidades que estão ligadas ao Convergências desde o início, cinco galegas e cinco de Portugal. E, bom, foi de facto fantástico. Este ano temos uma programação, na minha perspectiva, difícil de ultrapassar, porque vamos conseguir condensar. O Grupo Canto daqui vai apresentar um CD que vai contar a história de 40 anos do Grupo Canto daqui e conseguimos fazer com que a Uxía e o Amâncio Prada participem na gravação desse CD e vamos apresentar isto ao vivo no Teatro Circo em Braga e, portanto, não é coisa pouca, é motivos suficientes para que o povo galaico invada a nossa capital da Galécia. Moi ben. Bueno, un pouco, contádeme, xa comentábamos na intro, música, danza, teatro, cinema, literatura. Carlos, digamos que a edición deste ano ten un pouco de todo isto, que é o que máis destaca, que supoño un pouco todo, non? Como enfocamos un pouco o programa deste ano, 2025? Bon, como xa comentou o Jaime, o programa deste ano é ben ambicioso e eu penso que estamos na 11ª edición e hai algunhas dimensións das converxencias que se van consolidando, como é o Fado con Presente, como é o tributo a Rosalía de Castro e o Zeca, a diferentes dimensións que, digamos, xa forman parte habitualmente do noso programa. O Fado Converxente no que acabamos de estar e acabamos de falar tamén con Artur e con Isabel, foi fantástico. Que terá, é dicir, o Fado Converxente, ademais deste ciclo que protagonizado por Isabel Rey e por Artur Caldeira, há tamén un evento concreto que é o tal Fado Converxente, no que estarán Uxía e Ricardo Ribeiro, non é? Mas eu este ano, tal vez, para alén da excelencia, digamos, do programa, e eu sou suspeito, claro, e do magnífico CD que van a presentar o Grupo Canto de Aquí con todos os colaboradores e as complicidades, eu chamaría a atención a outra dimensión que está a consolidarse agora, que é fruto dunha parcería co Cineclube de Braga Lucky Star, e este ano realmente temos un ciclo de cinema ben interesante, e poño por caso, pois vamos a proxectar o día 17 de febreiro en Braga un filme de título O Documento, de Rodríguez Baixeiras, que foi na súa altura censurado, é dicir, trátase dun filme do ano 74, foi censurado e foi desas primeiras iniciativas de tentar crear un cine galego e en galego. E a verdade, penso que ficou un ciclo de cinema galego-portugués ben interesante que enriquece a proposta que estamos a tentar construir ao longo de todos estes anos. Porque o que eu digo, o que eu penso, Xaime, como é, falamos un pouco desa Braga como capital de Galaecia, como facer tamén Portugal a chegarse a Galiza, Galiza a Portugal, como é a acollida das dúas partes, é dicir, como chegamos a esas xentes? Non é fácil, hoxe en día tamén ca fragmentación, con tantísimos eventos, con tantísimas propostas, con tantísima tamén cultura imposta que non é en clave galaico-portuguesa, como chegamos tamén ás xentes galegas e ás xentes portuguesas e lle contamos esta converxencia? Contando com muitos cúmplices, com muita gente de muito boa vontade e muita persistência também, porque o Grupo Canto daqui não é conhecido aqui na Galiza, mas com as cumplicidades e com as parcerias que temos estabelecido, temos conseguido de facto chegar a algum público e temos conseguido ter uma boa recepção fundamental. O Carlos não falou e também queria destacar, este ano pela primeira vez vamos ter um ciclo de teatro galego-português nestas convergências. Normalmente temos tido teatro português ou teatro galego. Este ano vamos conseguir uma peça da Estrada, justamente, mais um cúmplice, o município da Estrada já vem participando connosco há alguns anos atrás, também o Concelho de Ponteareas, também já há uns 5 anos atrás que vem participando, de maneira também nos acolhe, também somos muito bem recebidos e isso ajuda um pouquinho a abrir horizontes e abrir novos públicos e novos conhecimentos. Porque nestes anos, Xaime, alén de Padrón, Pontareas, A Estrada, Santiago, a propia Braga, houve máis vilas, máis cidades envolvidas? Já estivemos em Redondela, tentamos este ano ainda Redondela, mas infelizmente não conseguimos estabelecer um dia, porque a Redondela queria um dia que nós já estávamos comprometidos em Braga, não foi possível, mas quem sabe para o ano estaremos em Redondela. Ou até en Allariz. Sim. Aí está, aí está. Allariz me encanta, até pelo chopito. Allariz. Me encanta Allariz, pois sí. Allariz gosta moito. Gosta moito a todo o mundo. Como foi un pouco tamén a presentación hoxe na Secretaría da Xunta? É dicir, como se presenta o Converxencias e como é a resposta institucional tamén da parte galega e da parte portuguesa? É um dos cúmplices que está também desde a primeira edição e também tem um pouquinho a ver com a Lei Paz Andrade, que, por suposto, também somos felizes de que esta iniciativa começou justamente no ano em que foi aprovada a Lei Paz Andrade. 2014. 2014. E na altura nós dinheiro temos pouco, não é? E a Uxía disse: "Jaime, temos aí uma oportunidade porque saiu esta lei e pode ser que por a gente aqui consiga chegar portanto, a Braga." E a Secretaria-Geral não nos patrocina monetariamente, mas patrocina-nos com artistas e é fundamental esta parceria. Desde a primeira edição, a Secretaria-Geral de Política Linguística, honra seja feita, nos tem apoiado. E do lado portugués, tú, Carlos, que moras há anos tamén en Braga, como é a resposta e como é o achegamento, máis alá dos simbolismos, como é este achegamento de Portugal cara a Galicia, como é a resposta institucional que vedes por alá, ou a resposta académica, un pouco todo? Ben, quen leva a cuestión máis de logística e de buscar apoios e tal é o Xaime, mas eu diría que en Braga concretamente, que é do lugar que eu teño máis coñecimento e máis experiencia, há unha receptividade importante, a propia Cámara Municipal, a Universidade e outras entidades interésanse realmente por establecer este diálogo ou esta conversa, digamos, aos dois lados do río Miño. Por tanto, penso que o interese é bastante. Ora, todo despois depende tamén das ofertas, dos programas, e eu penso que a cualidade do programa da Converxencias ten aumentado significativamente e iso vese depois no resultado, é dicir, o ano pasado tivemos casa xeia en grande parte dos eventos, este ano esperamos ter o mesmo, e ese traballo ten a ver tamén con a cualidade, a excelencia de quase todas as propostas que están no programa, e as persoas van coñecendo tamén en función de si há cualidade, de si o que se presenta ten interese, é significativo, e iso penso que xoga a noso favor, polo menos no ámbito bracarense. E a última, Xaime, como vai ser o Converxencias neste 2025? Estamos falando, e nos anos que ven hai forza, hai vontade para continuar moitos anos máis. Vai ser este un festival de referencia, xa o está sendo? Sem dúvida, não tenho dúvidas que vai ser difícil ultrapassar a qualidade deste ano, mas a todo o tempo se verá. Porque digo, desculpa, vaise poder, non sei, chegar a todas as cidades de outra maneira, que fora algo moito máis, unha rede. Non, a todas as cidades não direi porque é difícil, nós temos uma estrutura amadora, não somos profissionais, não podemos perder muito tempo porque infelizmente a cultura não é vista assim por esse prisma, mas de referir que acho que, nomeadamente em termos convergentes na área da música, temos desde documentários que vamos passar, palestras, música folclórica, música de fado. Há uma área que nos falta ainda, que é o jazz. Queremos para o ano convergir no jazz e eventualmente na música clássica também, porque temos em Braga a Orquestra Filarmónica de Braga, que nasceu no seio do Grupo Canto daqui e, quiçá, para o ano as convergências se vão alargar a essas duas temáticas, nomeadamente ao jazz e à música clássica também. Carlos, non sei onde, un pouco a xente que nos estea a ouvir, onde está a información, como chegamos a coñecer este festival, supoño que redes, web, un pouco como é a comunicación. Sí, nas redes sociais do Centro de Estudos Galegos, nas varias redes, non vou dar o nome de ningunha empresa ahora en particular, nas varias redes do Centro de Estudos Galegos da Universidade do Miño ou nas propias redes sociais da Universidade do Miño, está a información, o programa. E eu quería, se me permites, Hermán, Do município de Braga tamén. E do municipio de Braga, na axenda cultural, etc. Se me permites unha última Claro. un último apontamento que ten a ver con as propias lóxicas do Converxencias. Decía agora Xaime, e con toda a razón, que é un proxecto, unha iniciativa, en certo sentido, amadora, non profesional, aínda que están envolvidos profesionais, e eu incluso diría que é de unha cultura de proximidade, é dicir, participan ou tentamos que as actividades texan a ver con o territorio, con as persoas, con o grupo Canto de Aquí, é un grupo de Braga que ten as súas complicidades, mas hoxe estamos aquí no Conservatorio Profesional de Santiago e está un músico, un guitarrista de Braga, mas tamén unha guitarrista da propia casa, da propia conservatorio. Esta idea de buscar complicidades, de encontrarse, de promover o diálogo e de cultura de proximidade. Sí, señor, pois era xustamente a esa última pregunta tamén, se tiñades algún apuntamento, algunha cuestión para pecharmos, para encerrar un pouquiño esta conversa, Xaime. A questão que tem é, pelo menos dia 22 e dia 23 de fevereiro, invadirem a cidade de Braga, porque vai haver motivos de sobra para festejar esta irmandade que nos une. Pois parabéns aos dous polo esforzo, polo traballo desde esta óptica tamén moitas veces amadora, desde esta óptica da cultura que nos une e do traballo que non se ve para chegar a despois sí que a celebrarmos todos xuntos este tipo de eventos. Parabéns, Xaime, e até a próxima. Obrigado. Obrigado tamén a ti, Carlos. Graciñas como sempre. Obrigado a ti. Tamén, despois de escoitarmos a Xaime e a Carlos, tivemos a ocasión de falar con Artur Caldeira, o músico portugués, despois da conferencia que deu sobre fado, e Isabel San Martín, a profesora de guitarra no Conservatorio de Santiago de Compostela, xusto momentos antes do concerto de dúo de guitarras que deron no auditorio do Conservatorio de Compostela, un concerto con repertorio completo, íntegro, galaico portugués. Foi un auténtico espectáculo tamén conversar con eles ali no directo. Escoitamos o que nos contaban Artur e Isabel, Isabel e Artur. E ben, estamos aquí respecto do Festival Converxencias Portugal-Galiza con un dos primeiros eventos que se está a celebrar en Santiago de Compostela e estamos falando de música e falando de fado con Artur Caldeira, guitarrista, profesor da ESMAE, non? Digo ben, Sí. ESMAE do Porto, bracarense. Bracarense. Moi boas, parabéns pola palestra. Obrigado. E estamos tamén con Isabel Reisa Martín, profesora de guitarra daqui do Conservatorio de Música de Santiago de Compostela, da Estrada ela, tamén moi conectada á cuestión do fado. Pois non tanto do fado quanto da Moi guitarra ben. na Galiza. Parabéns tamén un pouco por estar Obrigada. nesta palestra e graciñas por atendernos. Obrigada, obrigada. Para nós é un placer estar aquí. Nada, comentádeme un pouco como está decorrendo un pouco, como está transcurrindo a cuestión un pouco das conversas a respecto do fado, é dicir, como é transmitir o fado na Galiza, Artur? Bom, eu toquei na Galiza entre 99 e 2004 fazendo fado. E sempre vi na Galiza e depois também por toda a Espanha, inclusivamente, muita receptividade ao fado. Talvez porque a Amália Rodrigues fosse uma pessoa que pisasse o mundo inteiro e tivesse deixado a sua marca, e o que é um facto é que o nome da Amália Rodrigues vinha sempre à tona, toda a gente falava sempre Amália Rodrigues. Curiosamente, foi também sentindo alguma insatisfação quando referiam nomes como Dulce Pontes ou Teresa Salgueiro, nomeadamente no grupo Madre Deus, como fadistas. E aí é que eu já não gostava tanto, porque sendo excelentes cantoras, e a Dulce Pontes é uma cantora fabulosa, não é? Com um instrumento vocal extraordinário, que canta alguns fados, mas não canta fado, ou seja, canta fados, mas com versões estilizadas à maneira pop, não é? Que deixam de ser fado por razões diversas, como eu já expliquei hoje aqui, que seria muito complicado agora estar a explicar outra vez, mas que não correspondem aos requisitos específicos do fado, não é? Quer dizer, é como, para dar um exemplo, é como eu pegar numa muiñeira, por exemplo, e em vez de pôr uma gaita e uma pandeireta ou qualquer coisa assim, eu vou fazer isso com um oboé e com uma caixa de orquestra ou qualquer coisa assim, quer dizer, não é a mesma coisa, não é? Portanto, as músicas não só têm a sua linguagem, como têm a sua sonoridade e o seu idioma muito específico. E quando as coisas são tratadas de forma a ficarem estilizadas, ou seja, repetidas portanto, várias vezes da mesma forma, deixam de corresponder aos requisitos do fado. Agora, eu sempre vi as pessoas muito interessadas no fado, muitas vezes equivocadas, chamando fados aquilo que não era fado, mas isso as pessoas não têm culpa de não conhecer, quer dizer, as pessoas não têm culpa que às vezes os próprios artistas apresentem as coisas de uma determinada forma e essa forma não corresponder à realidade. Agora, interessava-me saber que quando aparecíamos com uma guitarra portuguesa, com uma guitarra clássica ou viola de fado, como se chama em Portugal, e com alguém que cantasse este estilo musical, ele era imediatamente reconhecido e, portanto, era aceito sempre sem qualquer tipo de dúvidas. Isabel, pola túa banda, un pouco contanos como é, como profesora de guitarra, transmitir, pois, non sei, a alumnos e alumnas galegos e galegas, como é un pouco esta receptividade arredor tamén do fado. Non sei se o alumno ou a alumna galega está concienciado sobre esta música tan próxima e que conecta tanto a Galicia e a Portugal. Pois iso precisamente foi o que tentamos facer hoxe aquí no Conservatorio con esta palestra do Artur Caldeira, que foi maravillosa, acaba de ser espectacular. Había uns cuantos aquí alumnos do noso e alumnas do noso conservatorio. Eles están preparados para entender o que se explicou, mas para moitos deles probablemente son tan xovens, a primeira vez que ouven algo, mas que estamos a falar de persoas de 11 a 15, 16 anos. Por tanto, é maravilloso que a súa primeira experiencia teña sido esta, teñan eles entendido tudo, agora comprobaremos depois nas aulas, non? Faremos aí a ver a súa resposta como é, non? Mas eles estaban atentos e atentas porque realmente foi moito didáctico e a explicación, eles están preparados nos coñecimentos musicais básicos para entender todo. Entón, acho que estamos a abrir un camiño interesante por aí de irmandade galego-portuguesa e de coñecimento da cultura de Portugal que tanta falta nos faz. Artur, acabo xa son 45 anos de carreira, non, arredor un pouco da guitarra tamén e arredor do fado. Falou na palestra, un pouco na conversa anterior, sobre diferentes, bueno, as orixens do fado, sobre bueno, un pouco a evolución do fado, os diferentes tipos de fados tamén. Máis que no pasado, voulle preguntar polo futuro. Cal vai ser as hipóteses arredor do fado? Como vai ser o fado daqui a 10, 15 anos? É assim, felizmente, há fadistas da nova geração, e eu não me canso de citar o Tiago Correia, que tem 26 ou 27 anos atualmente, é o presidente da Associação dos Amigos do Fado neste momento, que é uma associação muito importante na divulgação do fado em Portugal, e que, como dizem muitas vezes os fadistas, é um jovem com uma alma velha, ou seja, ele é o perfeito exemplo do que é a modernidade apoiada na tradição. Ou seja, ele tem a sua forma de cantar, mas ele respeita muito aquilo que é a tradição do fado. E, portanto, eu acho que estas músicas de transmissão oral precisam ter esta ponte, precisam de quem transporta a tradição para a frente, não é? E é muito bom que existam alterações e modificações nas coisas, desde que nunca se percam a matriz, não é? Porque senão, de repente, a identidade não existe, nós não sabemos bem o que andamos a fazer, não é? E, portanto, essa matriz, felizmente, está a ser transportada por gente muito capaz. E, portanto, eu acredito que daqui a 50 anos, se quisermos, poderá haver outras formas de fado, mas o fado, consoante o conhecemos hoje e que vem desde o final do século XIX, início do século XX, pelo menos as gravações que conhecemos são de cerca de 1915 em diante, não é? Ou 18, e, portanto, o fado conforme o conhecemos, ele manter-se-á felizmente, não é? E precisamente porque temos esta panóplia de fados tradicionais, que são umas centenas, não é? Que permitem que o fado continue a sobreviver. graças aos novos poemas que vão aparecendo, ou seja, quase não é necessário que existam novas músicas. As músicas já lá estão, o que vão existindo é novas temáticas poéticas que vão sendo atualizadas, não é? E que fazem transportar essas músicas para o futuro. Isabel, como desde o plano académico un pouco como transmitimos esta conexión entre modernidade e século XX, como conseguimos chegar aos alumnos que están no conservatorio, a xente toda que está interesada no mundo da música, como conecta o fado? Como ves que conecte un pouco nas novas xeracións? A través da guitarra e das voces, porque son maravillosas e as persoas que están no conservatorio a estudar están especialmente sensibilizadas co mundo do canto, e se son guitarristas, como eran aquí a maior parte, co mundo da guitarra. Non? Entón, o instrumento é a música do fado é absolutamente atractiva, non pasa despercebida en niñún momento. Depois, se eles chegaren ás letras ou aos poemas que dis Artur, entón xa sería a volta completa, non? Xa acabarían facendo fado eles e elas tamén, non? Mais a música é terriblemente atractiva e eu acho que é a través diso que realmente eles e elas comezan a sentir esa curiosidade, non? De e eu poderei tocar isto, e eu comprendí aquilo que estaba a facer aquel guitarrista ali, e aquela canción, aquela melodía que gostei tanto, non? A música é moito aditiva nese sentido, e energizante tamén. Que ben. E a última, Artur, contanos un pouco, bueno, os ouvintes xa seguramente escoitarán este programa unha vez pasado, evidentemente, este día, pero un pouco aí no espello do retrovisor, como vai ser o concerto que nos ides de dar en nada, nunha horiña? É assim, a primeira coisa, eu tenho um imenso prazer de tocar em Santiago, mais uma vez. Toquei com outros projetos, noutros anos, noutras alturas, mas sobretudo tocar um programa guitarrístico para duas guitarras, original para duas guitarras, e na companhia da Isabel, que me dá muito gosto em fazer isto. Isto partiu de um encontro que aconteceu quando a Isabel visitou a ESMAI no âmbito do projeto Erasmus, e depois fomos conversando e fui-me apercebendo que a Isabel se dedica muito à investigação do acervo da guitarra na Galiza e da história da guitarra na Galiza, e eu percebi que haveria um programa interessante para se fazer nas duas guitarras. Por outro lado, eu também tenho algumas obras de compositores portugueses que escrevem sobre a música popular, então são compositores renomados no meio erudito, como o Fernando Lapa, mas que gostam muito dos cancioneiros tradicionais e que pegam em temas dos cancioneiros e os trabalham em música, digamos, se quisermos, para usar este termo ou estes termos que não me agradam muito, mas mais erudito, mais culto, mais sério, não sei. E depois também utilizar um pouco a guitarra portuguesa, que eu também toco, como mais uma ponte existente entre as duas partes, porque vou utilizar a guitarra portuguesa a tocar algumas melodias galegas também, portanto, que é uma coisa que habitualmente não se faz. E, portanto, para mim é um enorme gosto. As Convergências eu já conheço quase desde a primeira edição e fui colaborando com eles em várias delas e com diversas iniciativas e participações. E pronto, esta é para mim uma dessas e provavelmente talvez aquela que mais prazer me esteja a dar neste momento, porque envolve-me na guitarra clássica diretamente e por ser um trabalho também de duas guitarras, que é uma formação que eu privilegio especialmente. Pois obrigado aos dous por esta converxencia, este tándem tan particular. Non sei se tendes algún agradecimento, algún desexo, algunha cousiña que querades apuntar, Isabel. Eu que este non sexa a última vez, nin que o Artur está na Galiza, nin que os Converxencias estexan no conservatorio, ou que a nosa colaboración que sexa produtiva, que sexa ben recibida, frutífera e que nos dé moitas alegrías no futuro. Artur. Acho que a Isabel disse tudo. Que a Isabel também vai lá muitas vezes tocar a Portugal. Portanto, que esta parceria continue e eu continuo a dizer que de quando andei por cá sempre percebi que os galegos nos consideravam os galegos de abaixo e nós chamávamos dos minhotos de arriba, não é? E portanto, Somos todos um e partilhar este território, para mim, eu passar a fronteira ali sobre o Rio Minho, para mim é uma coisa inexistente, quer dizer, eu passo e é como se estivesse em casa, não é mesmo? Portanto, não me sinto fora de casa. Pois sentímonos todos na casa, graciñas, obrigado, como digo, parabéns e a disfrutar do concerto. A vos. Obrigado. A vos, obrigado. Escoita o Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 da FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast.gmail.com. Ben, até aquí este programa sobre o Converxencias, sobre a 11ª edición xa deste festival cultural portugués e galego, galaico e portugués. Simplemente recordarvos, no momento en que esteades escoitando este programa, no mes de febreiro, comentarvos brevemente a axenda. Este concerto que vos comentábamos de Artur Caldeira, o Fado en Portugal, que foi o 3 de febreiro no Conservatorio de Santiago, despois viría ese concerto dúo de guitarras con Isabel San Martín. Un pouco estes serían os eventos, as primeiras actividades do cartaz deste ano, logo da presentación na Secretaría Xeral de Política Lingüística. O 3 de febreiro tamén un breve ciclo de cinema galego na Biblioteca Lucio Craveiro da Silva de Braga. Avanzando un pouco xa na axenda, estaríamos o 5 de febreiro, a presentación do 11º Converxencias, desta vez da parte portuguesa na Universidade do Miño, en Braga. 7 de febreiro continúa a axenda do Converxencias cunha, digamos, cun documentario que se chama Retimbrar de trás para a frente, o percurso até levantar do chan, un documentario no ámbito do proxecto de investigación Eco Music sobre prácticas sustentáveis. 8 de febreiro, tamén atentos aí a estas datas, concerto de fusión tradicional, o canto de aquí coa banda de música municipal da Estrada, aí nesa colaboración transfronteiriza no auditorio do Espazo Vita en Braga. 8 de febreiro, sábado, como digo, ás 9:30. 10 de febreiro, luns, segunda feira, ciclo de cinema galego en Braga, na Biblioteca Lucio Craveiro da Silva. Xa no 14 de febreiro, a evolución da guitarra na Galiza e ligacións con Portugal, é unha conversa por Isabel Rey San Martín na Casa do Coñecemento da Universidade do Miño, en Braga, é dicir, un pouco para devolverlle a visita de Artur Caldeira ao Conservatorio de Compostela, desta vez será Isabel Rey a que vaya a Braga. 14 de febreiro tamén, concerto de dúo de guitarras, aí cos comentados Artur Caldeira e Isabel Rey San Martín. 15 de febreiro, sábado, a presentación da novela gráfica Galician Nation na Biblioteca Lucia Craveiro, en Braga tamén. 15 de febreiro, sábado, en Nogueiró, Braga, na Xunta da Freguesía, ciclo de teatro galego portugués A Furgoneta. 16 de febreiro, domingo, danzas e cantares da raya na Praza Braga 25, polo grupo de baile e música tradicional Os Muiños de Oliveira de Pontareas, Galiza e a Rusga de San Vicente. 17 de febreiro, ciclo de cinema galego na Biblioteca outra vez Lucio Craveiro da Silva. Recital de poesía o 18 de febreiro no Museo Nogueira da Silva de Braga. 19 de febreiro, o coloquio tertulia con Ana Sofía Carballeda, Daniel Pereira Cristo, Óscar Ibáñez e Xosé Mozas sobre a música tradicional de Portugal e a Galiza da orixe á contemporaneidade, un dos momentos álxidos, sen dúbida, deste festival, o concertazo a noite de fado converxente, aí a fusión entre Ricardo Ribeiro, fadista portugués, e Uxía Senlle, a cantora galega, fantásticos os dous, no auditorio de Espazo Vila, en Braga, o 22 de febreiro, como dicimos, sábado ás 9:30. Tamén o 23, tributo a Xosé Afonso e Rosalía de Castro no Teatro Circo ás 5 da tarde o domingo en Braga. Na Estrada, o 1 de marzo xa, tributo a Xosé Afonso e Rosalía de Castro, outra vez co concerto a cargo de Iria Esteve e o Canto de Aquí, de Braga. 2 de marzo, visita a Santiago de Compostela e Padrón. 2 de marzo tamén, concerto de Voces da Rieiro de Ponte Areas, no Museo Rosalía de Castro de Padrón. 14 de marzo, sobre o mal que provoca o tabaco, ciclo de cinema, de teatro, perdón, galaico-portugués pola Escola Municipal de Artes Escénicos da Estrada, desta vez na Xunta de Freguesía de Nogueiró, en Braga. Xa para acabar, o 15 de marzo, concerto de fusión tradicional polo grupo Canto de Aquí e a Rusga de San Vicente no Auditorio Reveriano Soutullo de Pontareas. Pechará, polo tanto, o Festival Converxencias deste ano, 15 de marzo ás 8 da tarde, sábado, en Pontareas. Ben, tendes toda a información, recordade, nas redes, aí do Converxencias, por si se vos pasa algunha cousiña ou si queredes ver algún dos comentarios dos concertos, todo o que sexa a produción deste festival de música, danza, teatro, cinema e literatura galaico-portuguesa, se vos dá por escoitarnos xa nos meses a seguir de marzo e o festival xa se celebrou, pois tendes toda a información aí nos canais e nas plataformas. Ben, vamos ir xa acabando, como non, ata aquí o programa sobre o Converxencias deste ano. Temos que marchar, como non, cun tema deste grandísimo Artur Caldeira, aí coa súa guitarra. Vamos escoitar Procissão. O tema é de Duarte Costa, interpretado por Artur Caldeira. Chao, chao, ata a próxima.